O alcalde Adolfo Muiños mostrou a súa satisfacción por este anuncio da Xunta, xa que permitirá resolver unha bella demanda veciñal e tamén do propio concello. Falo de anos non agardando por este investimento no noso concello, as primeiras beirarrúas novas que se fan no vial AC 305, que levamos tempo tamén facendo un pouco seguimento, insistindo diante da administración que para nós eran absolutamente necesarias para, de alguma maneira, aumentar a seguridade vial no noso municipio, non? Ademais, concurrían determinadas circunstancias de tipo persoal nalgúnas familias afectadas neste vial que exixían dunha actuación, non? A actuación prevé a construción dunha senda peonil na marxe dereita da AC 305. Actuarase basicamente en dous tramos diferentes. O primeiro deles de Burés a Xens, onde conectará coa senda xa existente. O segundo dos tramos comprenderá a zona de Contres ata a Casilla. O período de presentación de alegacións estará aberto ata o 21 de setembro. A Xunta agarda poder sacar a licitación as obras a finais deste mesmo ano, para que a súa execución poida ser unha realidade xa en 2022.